Test rápido de antíxenos en saliva. Antes da proba, non coloque nada na boca, incluindo alimentos, bebidas, goma de mascar, durante al menos 10 minutos antes da súa recollida. Lave as maus con auga e xabón. Se non dispón de auga e xabón, utilice un desinfectante de mans. Paso número 1. Recollida da amostra. Retire o embudo e o tubo de plástico. Coloque o embudo no tubo. Tosa profundamente de 3 a 5 veces. Escupa suavemente o líquido oral no embudo. O fluido oral sin burbullas debe chegar xusto á altura da primeira liña da escada. Se non recolle suficiente fluido oral, repita os pasos anteriores. Paso número 2. Preparación da amostra. Rompa para abrir o búfer e añada todo o búfer no tubo con líquido oral. Coloque a punta do tubo no tubo. Aprete suavemente o tubo de 10 a 15 veces para mezclalo ben. Paso número 3. Proba. Saque o dispositivo de proba da bolsa de aluminio. Coloque o casete de proba nunha superficie plana. Invirta o tubo e añada 2 gotas de solución no pocillo marcado ca letra S. Non mova o casete durante o desarrollo da mesma. Paso número 4. Leer o resultado. Este resultado débese ler os 15 minutos. Non interpretar o resultado despois de pasados 20. Se usted é negativo, aparecerá unha liña de color na rexión de control marcada ca letra C. Se usted é positivo, aparecerán 2 liñas de cor. Unha liña de cor estará na rexión de control marcada ca letra C e outra liña de cor estará na rexión da proba marcada ca letra T.